Escolares dos distintos colexios de Boiro coñeceron esta mañá na Praza do Concello o traballo diario dos dispositivos de emerxencias, tanto os bombeiros do Parque Comarcal como tamén a Policía Local e o Grupo Municipal de Emerxencias e Protección Civil. A iniciativa formaba parte da segunda semana de prevención, organizada polo Consorcio Provincial contra Incendios e Salvamento da Coruña. Queremos incidir moito no tema da prevención, basicamente en tratar de evitalos, de evitar eses perigros. Para iso dánselle unha serie de consellos básicos que entendemos que os rapaces van a asimilar moi fácil e que ademais van nos levar ao seu fogar, ás súas aulas, nos seus ámbitos de vida normal. Saber o que son os peligros, onde están os servicios de emergencia, sobre todo no que é nos coñecementos básicos de seguridade de emerxencia doméstico, ben sexa dentro da casa ou fora da casa. O importante desto é saber o básico que hai que manexar, saber aplicar o sentido común e cando as cousas nos exceden, saber a donde ir. Moi atentos, os cativos seguían con total detalle as explicacións dos profesionais dos equipos de emerxencias sobre a vespa velutina. Neste nido, do tamaño que ten, pode haber unhas 100, 150 reinas e o resto son obreras traballadoras. Van a traballar para as reinas que no ano seguinte van a salir e van a empezar o ciclo outra vez. Que non nos tiñamos que achegar, como fan a colmea, que traxe levan, como facer desaparecer as abellas. También nos explicaron que si te pican muchas te hinchas y te puedes morir. Y que cuando ves un nido tienes que llamar a alguien y avisar a un adulto para echarlo un spray para que se mueran. Tamén puideron usar e mesmo probar parte do material que se emprega nas emerxencias cada día, aprender a como se emprega un extintor en caso de lume ou realizar unha reanimación cardiopulmonar. Aínda que unha das cousas que máis chamou a atención dos escolares foron os camións de bombeiros e as motos e coches da policía, coas súas sereas e altavoces. O da policía, que hai uns chalecos para antibalas, para que cando che disparen non morras, nin que che entre unha bala. A exhibición de seguro que a moitos lles fixo replantexarse cal será a súa profesión no futuro, pero que si todos teñen claro é como actuar en caso de emerxencias.